Bueno, después de estos momentos de publicidad del Partido Popular, quiero plantear a nuestra posición y a nuestra pregunta, consejera, sobre que para nosotros un nuevo ataque dentro de esa política fundamentalista del Partido Popular que pretende destrozar Galicia, destrozar su territorio y sus costas, que o plan director de agricultura electoral de Galicia. Un plan que, unido a otras normas, como plan de actividades extractivas o a ley de costas, o único que persigue é a destrucción do noso territorio para poñer en manos de grandes compañías e, en moitos casos, de compañías multinacionais. Un plan que desprotexe a totalidade da costa e que aplica algo así como unha política de barra libre para a instalación de instalacións de piscifactorías. Barra libre porque neste plan se contemplan 4 grados de protección que en realidade non existen e que, polo tanto, fan posible que en calquera lugar da costa deste país se poida instalar unha piscifactoría. Eso sí, inclúe 12 excepcións que son exactamente os 12 lugares onde xa hai unha infraestructura deste tipo. Por lo tanto, para nós, nos parece tremendamente perigoso que o que pretende o Partido Popular é de regular o total da nosa costa co único objetivo de permitir as multinacionais que deixan de forma libre e gratuita en que lugar queren destrozar o territorio. Vostedes, para Galicia, son unha auténtica plaga. Unha plaga que é capaz de destrozar o todo. De destrozar o noso territorio con minas en todos os sitios, de destrozar a nosa costa un plan acuícola que permite instalar unha estación de cualquier lugar, e, ademais, cunha lei de costas que permite, de unha vez por todas, acabar o noso maravilloso litoral. Son tan así que hai auténticas plagas como as termitas que en 4 anos son capaces de destrozar unha vivenda. Vostedes en 4 anos, se os deixamos con este tipo de normativas, destrozarán o noso país. Nos lle preguntamos se é de recibo que unha das cousas que pode dar valor engadido a nosa patria e a noso país, como é a nosa costa e, por tanto, a nosa pesca, ten sentido poñer en marcha a iniciativa privada e que sea a iniciativa privada quen decide como utilizar a nosa costa, desregulando de tal forma que nin este Parlamento, ni siquiera os concellos, van a poder impedir que, no futuro, moitas plantas se instalen incluso en lugares protegidos por normativas hábitas ou por normativas da Unión Europea. Pero, ademais, queremos denunciar que este plan está tratado con alevosía e con nocturnidade, porque non existe un mecanismo democrático de participación. E tanto así, este plan está colgado na página web da Consellería cun mecanismo que fai imposible o seu seguimento e que obriga a descargar de forma individual milleiros de documentos, o cual imposibilita a calquera vecino deste país poder alegar cun mínimo de criterio a este plan. Por tanto, nos lhe preguntamos a Consellería se vai a continuar neste modelo de destrucción, neste modelo de desregular a nosa costa e neste modelo que foi o que se saiu para